O conselleiro de Emprego, Comercio e Emigración, José González, acompañado pola secretaria xeral de Emprego e Relacións Laborais, Susana Pérez Iglesias, e pola directora xeral de Traballo Autónomo e Economía Social, Marta Mariño, participou hoxe nunha nova reunión do Consello Asesor de Ultreia Galicia, co obxectivo de avanzar nas liñas de traballo dos diferentes grupos constituídos para culminar o deseño da estrategia de emprendemento ligado ao territorio de Galicia e reforzar a coordinación entre as entidades que integran este órgano. O obxectivo é amosar que podemos recuperar precisamente para actividades de emprendemento edificacións como estaban aquí en ruínas, que rehabilitamos e que poñemos a disposición, como digo, deste coliving. Buscar fórmulas orixinais, novidosas, é un dos obxectivos da Rede Ultreia no desenvolvemento do emprendemento ligado ao territorio. O conselleiro lembrou tamén que o manifesto de adhesión á Rede Ultreia suma xa 150 entidades e destacou o papel de ferramentas xa consolidadas como a Rede de Polos de Emprendemento, que leva alrededor de 6.800 proxectos atendidos a través das súas 15 oficinas distribuídas por toda Galicia. Así mesmo, indicou que esta labor dá continuidade ao recoñecemento de Galicia como rexión emprendedora europea 2025 e reforza o compromiso da Xunta cun emprendemento innovador, colaborativo e vencellado ao territorio. De la comarca, recuperarlo con criterios de máximo nivel.